O Concello de Vilagarcía presentou os orzamentos deste ano como os máis difíciles de elaborar durante o seu mandato. Os presupostos foron criticados pola oposición pola súa falla de consenso e pola súa redución en servizos sociais, unhas acusacións que negan dende o goberno local. Os socialistas sinalan que moitas partidas se reduciron pola eliminación de actividades que non se pode realizar por mor da COVID, como é o caso de excursións ou festas para a terceira idade, pero iso non implica que se reducirá a inversión na cobertura destes servizos. Incrementase o gasto en axuda no fogar, incrementase o gasto no servicio de teleasistencia, incrementase, neste caso, además, reforzando incluso con persoal para dar cobertura ás necesidades das persoas maiores. Incrementase a partida de axudas de emerxencia. Incrementanse as becas para estudiantes. Dende o goberno de Vilagarcía tamén criticaron a aqueles partidos da oposición que solicitaban ao Concello que pedise un crédito para apoiar a hostalería. Non se pode pedir un crédito para dar axudas a hosteleiros e comerciantes, por poñer un exemplo. Non se pode pedir un crédito para o pago de persoal e de nóminas. Non se pode pedir un crédito para dar axudas de emerxencia. A lei non o permite. A lei só permite endebedarse para obra e investimento. O Concello defendeu que si apoiarán os hostaleiros e comerciantes cunha partida de 200.000 euros dentro dos orzamentos. Para reactivar a economía solicitaron un crédito de 3,5 millóns de euros que se investirá na vila a través da construción. Entre os proxectos inclúese unha dotación de 200.000 euros para a compra dun novo baixo para os servizos sociais. Sí, señores e señoras da oposición, facer unha biblioteca faise con hormigón. Mellorar o pabellón de Fontecarmoa faise con hormigón tamén. Mellorar a accesibilidade, tantas veces solicitada polos grupos da oposición nos plenos, faise con hormigón tamén. O examen final dos orzamentos terá lugar mañá, cando será levado ao pleno para a súa aprobación.